Agora vamos falar da relación laboral que había entre os mariñeiros e os armadores. Naquel entón, eu, como rapaz, non estaba moito loro, non? Pero normalmente eran tres partes que se facía. Tres partes, unha po aparello, outra po barco, outra pa xente. E logo na xente, o rapaz, pois, levaba un cuartón, media parte, ou tres cuartóns, eso según o que o rapaz fora moi competente, menos competente, o que lle quería dar o patrón, porque naquela non tiñas opción. Se te levaban ao mar, pois xa era bastante. E logo, pois o que te caíra, o que te daban, pois era así. Era a maneira de traballar, non había outra forma. Quero recordar últimamente, cando eu xa tiña 14, 15 anos, máis ou menos era así, facíase tres partes, antes non sei como era. Unha po armador, outra po aparello e outra po personal. E logo do personal, pois se repartía unha parte cada mariñeiro. E logo o rapaz, que era o que facía, que normalmente tiña que traballar máis cun home, porque o rapaz tiña que avisar a xente para estender o aparello, recollelo, cando se vai salir po mar, avisar a todo o personal, había que ir polas casas, avisarle a todos os homes, mire, a tal hora salimos pro mar, ou a tal hora vamos a estender a rede, ou vamos a sacar, ou vamos a metela. Entonces, estabas constantemente, tiñas que estar ás órdenes do patrón, todo o día nun punto determinado, da mañán ao mediodía e do mediodía hasta a noite. Tiñas que estar ali porque te mandaran facer. Logo había que facer estender as jaretas, meter pedras, porque tamén se tiraba pedras, por exemplo, cando era o alcric que había que levar unhas pedras sempre na proa do barco, porque no momento de cercar o alcric corre moito, é un peixe que está en superficie, entonces había que tirarlle pedras por diante para que o aparello, o alcric, o peixe dera volta para atrás, e se fora xuntando. Cando calculaba que daba o barco unha volta, entonces largaba. Pero así a todo había que seguindo tirando pedras para que non salira de dentro do cerco. Non era así o peixe, iba no fondo, porque o alcrique, pois nada, iba a superficie, a medio metro, un metro, a 20 centímetros, o sea, na flor da superficie. Entón había que tirar, bueno, pois esas pedras todas tiña que facelas o rapaz, había que meter agua, había que meter leña, cando se levaba peixe a Vigo había que lavar as panas, lavar o barco, en fin, un traballo. Pero bueno, en cambio era o que era peor pagado, pero era así a vida, non? Había rapaces que lle daban tres partes, ou sea, tres cuartóns, outros daban unha parte, outros media parte, e outros hasta un cuartón. Un cuarterón, bueno, dunha parte, do que podía levar un home, pero naquele entonces a vida era así, non había bastante, se te levaban ao mar, porque éramos moitos para ocupar unha plaza. E así, bueno, pois esa era a relación que había entre, normalmente se chamaba así o Monte Maior, non? E logo había unha cousa curiosa, cando ao chegar a Vigo, se levabas máis de 12 cestas, te daban un changüí. E logo, se pasaba das 12 cestas para arriba, chamabanlle changüí doble. O sea, o changüí era como unha propina, que se pode chamar hoxe en día, non? Aparte, o armador, pois, puñía, non sei se era unha cesta de peixe que daba, e aquilo se repartía entre a xente. Non sei agora a cantidad exacta que era. E logo, se pasaba de 12 cestas para arriba, pois te daba o doble. E ese era o que manejaba naquele entonces para ir tomar os vasos ás tabernas, que non se pedía a muller na casa, pois era unha maneira de ter a economía que podía ter o propio mariñeiro autónoma del, non? Que era o changüí que lle daba o patrón ao propio mariñeiro en sí, que algunhas veces ese changüí tiña que comprar pan para darlle os fillos, porque naquela era o que había, non había para outra cousa. E logo, pois, por exemplo, no xeito, cada mariñeiro levaba as súas pezas, non? Unha peza ou dúas cada un, as que foran, as que acordaran entre o armador e a tripulación. Pero había algúns mariñeiros pois, que eran tan pobres de solemnidade que non tiñan para comprar unha peza nin o que fora. Entonces o armador puñía esas redes e non cabía duda que logo facía ese mesmo xeito, non? Facía esas tres partes, entonces el levaba unha, o armador levaba dúas. Entendes? Se iba levando unha do barco, outro do aparello e tal. Se non, quero dicir que a parte do mariñeiro partíase pola mitad, o mariñeiro levaba a metade e a outra metade levaba o señor, que non precisamente tiña que ser o armador, sino outra persona cualquiera que lle deixara redes, que non tuvera redes, había así, porque naquela había un desnivel moi grande nas propias familias. Eso pasaba nas gamelas, había que tiña gamela, había que non tiña gamela, había que tiña unha vela sola porque fora de seu pai que lle deixara en herencia, ou a gamela lle deixara seu pai e non tiña vela, cousas así, tiñan que amañarse as súas maneiras eles, non? Porque había unha desigualdade moi grande, non?
hai unha desigualdade moi grande, entonces carecían de... Era moi difícil que... Bueno, difícil, había bastantes mariñeiros que tiñan a súa propia gamela, coa súa propia vela, e tiñan redes. Pero eso era, xa era unha cousa bastante puntual, Normalmente sempre faltaba algo, ou que se tiña vela non tiña gamela, se tiña gamela non tiña vela, se tiña gamela e vela non tiña redes, e se tiña redes non tiña gamela, en fin, todo era así. Entonces eso se tiñan que amañar entre eles.